Ciencia de ida e volta. O cambio climático ten un gran impacto na umidade oceánica que a súa vez interfire nas precipitacións que teñen lugar nos continentes. Así, os océanos, que contan co seu Día Mundial celebrado o 8 de xuño, son ecosistemas fundamentais para a supervivencia de outros ecosistemas. Este podcast forma parte do Plan Ciencia de ida e volta da Unidade de Cultura Científica e da Innovación da Universidade de Vigo, que conta coa colaboración da Fundación Española para la Ciencia e la Tecnología. Eu son Laura Veiga, de Gueciencia, e por parte da Universidade de Vigo temos a Raquel Nieto, que nos vai falar da umidade oceánica. Que tal, Raquel? Bueno, creo que todas coñecemos o ciclo da auga que se nos ensina en primaria e secundaria, pero contanos un pouquiño que papel ten esta umidade nas precipitacións e nas súas tendencias. Pois a humidade que procede dos océanos é a maioritaria que temos na atmosfera. O sea, na atmosfera temos humidade porque existen os océanos. E para eso tense que evaporar e despois, bueno, nese ciclo hidrolóxico do que falas, pois ao final tense que producir a precipitación nos continentes, na parte dos continentes volve a evaporar, volve a chover sobre os océanos e así pechamos o ciclo. Pero maioritariamente a existencia dos océanos, que cubren as 2/3 partes do planeta, pois son a fonte desa humidade que despois xera as precipitacións. Por lo tanto, é vital para a nosa vida a auga existente neles. Claro, e supoño que haberá, digamos, algúns tramos dese ciclo no que a humidade se perda, especialmente co cambio climático que estamos vivindo. Pois a cantidade de vapor de auga, ben sexa en forma de vapor, bueno, como acabo de decir, ou ben sexa xa condensada en forma de precipitacións, é constante. O sea, temos unha masa de auga nas súas distintas fases que é igual. O sea, nin se crea nin se destrúe, non nos chega a humidade dende fora do planeta, nin de fora da nosa atmosfera. Entonces é a mesma. O único que vai variando é a súa fase, na que temos ou ben en forma líquida, gaseosa ou en forma sólida. Entón, sí que co cambio climático estáse notando que a capacidade que ten a atmosfera de reter ese auga en forma de vapor na propia atmosfera é maior. Pois está ligado directamente cao aumento da temperatura. Sí, un pouquiño seguindo este efecto invernadoiro que tamén coñecemos bastante. Sí, as propiedades da atmosfera térmicas dinos que, por exemplo, cada grado que aumentamos a temperatura superficial do planeta, o planeta en xeral, a atmosfera é capaz de reter casi un 7% ou un 8% máis de vapor de auga, en forma de vapor de auga. E, polo tanto, temos tamén a posibilidade de que se produzcan máis precipitacións, ou ben en forma extrema, sobre os continentes. O sea, que teremos co cambio climático non maior evaporación sobre os océanos, que tamén, porque o auga está máis quente, tamén se evapora máis, senón que a atmosfera é capaz de retelo durante máis tempo, en maior cantidad. E, por lo tanto, está aí disponible para cando haxa algunha perturbación atmosférica, pois que poida precipitar. Cales son os procesos que controlan esta evaporación e o transporte da humidade? Pois a evaporación sobre os océanos depende, basicamente de dous factores. A temperatura superficial do océano, que é maior nas rexións tropicais e subtropicais, onde recibe unha maior radiación solar, pero para que se poida evaporar máis cantidade de vapor de auga, necesitamos que sexa levada fora desas rexións. O sea, ese vapor de auga que aparece nas rexións tropicais, necesitamos que sexa exportada hacia outras zonas. Entonces, temos uns sistemas meteorolóxicos, unha dinámica atmosférica que fai a través do vento mover esa humidade hacia as rexións onde non hai humidade e volve deixar a capacidade da atmosfera para que se volva a encher de humidade, chegue ao 100% e poda volver a ser evaporada. Senón, non poderíamos. Entón, entran en xogo tanto a temperatura superficial do océano e tamén temos que ter un vento, uns fluxos de vento que nos movan hacia outras zonas ese vapor. Xusto comentabas esa maior radiación que reciben as rexións tropicais
No teu grupo realizachedes un estudo no que concluíades que a humidade oceánica era especialmente importante nestas rexións. Entón, por que ocorre isto? Pois as rexións tropicais, a súa precipitación é moi directa da humidade que ten o seu redor. O sea, canto maior humidade teñamos, sobre todo de orixen oceánico, pois maiores son as precipitacións. Entón, nós o que observamos é que ese aumento das precipitacións que están tendo lugar co cambio climático, que, bueno, que xa estamos detectando desde os anos 80, o noso estudio é dos anos 80 ao 2016, bueno, máis ou menos hasta época recente, si que hai un aumento da precipitación global do planeta e nas precipitacións nas rexións tropicais. E ese incremento está íntimamente relacionado co aumento da evaporación oceánica. Pero tanto, quero dicir neste momento, tanto para o aumento da precipitacións como aquelas rexións onde estáse notando co cambio climático un descenso das precipitacións, tamén está ligada ao decrecemento da evaporación oceánica, ou non da evaporación, pero sí do transporte, o sea, que chega menos a esas rexións dende os océanos. Claro, que é moi curioso porque normalmente cando falamos de cambio climático igual pensamos máis na desertificación de certas zonas, pero non pensamos tanto no aumento das precipitacións, que ao final é un poquinho mesmo que o cambio climático cambia pois os ecosistemas que vivían ata agora. Pois sí, porque as precipitacións ou o seu déficit, cando hablamos de secas ou hablamos de precipitacións, tanto medias como extremas, co cambio climático vanse modificar. Outro dos efectos que ten o cambio climático, por exemplo, si que nos atinga aquí as nosas latitudes, a Europa, por exemplo, é que as precipitacións, inda que pois van a vir a través dos ciclóns extratropicais, como os que temos sempre. Estes ciclóns extratropicais van ir máis cara aos polos, por exemplo, van ir máis cara ao norte. No hemisferio sur, pois van ir máis cara ao hemisferio sur, e, polo tanto, van nos chegar menos sistemas e van a ser menos precipitantes. Pois na Península Ibérica agárdase que as precipitacións sean máis baixas. Toda esa precipitación que ven asociada aos ciclóns tropicais, os ciclóns extratropicais, perdón, ven dende o océano, desde as rexións tropicais e de rexións subtropicais. Entón, a modificación do transporte, que tamén vai ocurrir co cambio climático, vai nos afectar na chegada da humidade e, polo tanto, das precipitacións. Non quere dicir que haya rexións, por exemplo, nos que deixe de haber precipitacións e sexa sempre máis secas. Non que mellor esas precipitacións, en vez de ser continuas, pois poden ser en fenómenos extremos. Pero, bueno, o papel dos océanos é vital para o patrón de precipitacións en calquer parte do planeta. Claro, que xusto que neste estudo tamén comentabades que as precipitacións nos continentes definen a natureza dos ecosistemas e tamén a actividade humana que se leva a cabo neles. Entón, realmente os océanos teñen unha importancia moi, moi grande. Sí, evidentemente, nós vivimos a base de auga, calquer ser vivo necesita beber, necesita comer, e as plantas pois necesitan ter auga para poder sobrevivir, tanto os humanos como os ecosistemas vexetais. Entón, o aporte de auga é vital, ven a través da precipitación, que é a forma de chegar hasta os continentes a auga, e, polo tanto, o que se evapore e o mecanismo de transporte, se non se modifica, pois é vital, tanto para os ecosistemas como para os recursos humanos. Tanto en alimentación, como para a supervivencia para vivir, como por recursos hídricos. Por exemplo, os fluxos hídricos dun río, pois dependen do que precipita, da cantidade de auga que temos. A produción enerxética hidroeléctrica depende da cantidade de auga que tamén temos sobre continentes. Entón, as modificacións no patrón de precipitacións é vital pois, para a vida humana, animal, vegetal e calquer tipo de sistema de vida. Sí, claro, a min chame moito a atención porque, claro, agora dis que estes ecosistemas humanos dependen moito de como se desenvolvan os outros ecosistemas, sexan vegetais ou animais, e tamén, cando falamos das tendencias de precipitacións, pois falamos un pouco de ter en conta todo o patrón de transporte de humidade en todo o globo. Entón, está claro que non nos enfrentamos a unha cousa máis individual, senón que require unha acción global.
Sí, os análisis particularmente no noso grupo, soemos atender a hacer análisis de circulación global, planetaria, porque o que ocorre nos trópicos afectanos a nós, o que ocorre nas rexións subtropicais afectanos a nós, e co cambio climático ainda nos vai afectar máis. Xusto ademais, por exemplo, nas nosa rexión, ou na Península Ibérica, que estamos xusto nunha zona de tránsito entre a rexión subtropical e a rexión extratropical, estamos nunha zona onde xustamente estánse producindo esos cambios de circulación. E como decía, eses cambios de circulación van impedir, por exemplo, que nos chegue máis humidade oceánica á nosa zona. Pero, entón, claro, hai que estudar tanto o transporte e a cantidade de vapor de auga que nos ven dos océanos. O sea, que facer un análisis en toda a cadena, da que nos dediquemos a unha pequeniña parte a veces, pois hai que velo todo nun conxunto. Claro. Comentas iso, que a península está un pouco nesta zona de tránsito, pero tamén é certo que dentro da península hai zonas como bastante diferenciadas. Entón, en concreto, a nivel galego, cales serían as preocupacións actuais? Pois na zona que nos vivimos, aquí en Galicia, o máis preocupante, se acaso, se tal, sen tampouco decirlo así como unha cousa moi mala, non? Pois sería ver cuáles son as tendencias nas precipitacións. As nosas precipitacións proveñen normalmente asociadas a ciclóns estratopicais, estas baixas, frentes fríos e demais, que veñen alimentados por unhos sistemas que están moi de moda últimamente, que son os ríos atmosféricos, e eses ríos atmosféricos son os sistemas que transportan a humidade desde os océanos e máis das rexións subtropicais. O problema que se todo o patrón dinámico da atmósfera se traslada máis cara ao norte, máis cara ao polo norte, pode ocorrer que non cheguen tantos sistemas ás nosas latitudes e, polo tanto, as precipitacións diminúan. Chegarán menos, porque sí que todo o sistema estáse movendo cara ao polo, chegarán menos sistemas, pero se chegan, o problema tamén que pode ser é que sexa en forma de precipitacións máis extremas, máis abundantes e máis puntuais. Pero, non é que non vayamos ter precipitacións en continuo, pero sí que o mellor témolas un pouquiño máis extremas, épocas de menos precipitación ou así. O problema que se pode ter é que a nosa dependencia, por exemplo, hidroeléctrica, son esas mini centrais máis pequenas e que poden ter problemas de abastecemento de augas para xerar enerxía. Ou que non temos o mellor o minifundismo, que é o típico nas nosa terra, pois non teñen auga suficiente para facer os regadíos, ese tipo de consecuencias de posibles faltas de precipitacións puntuais. Claro, é que eu preguntábache porque tamén entendo que non é o mesmo a situación que imos enfrontar aquí que a que pode suceder nas zonas do Mediterráneo, por exemplo. Non, é diferente. Nós non vamos a ter, como se preví para o Mediterráneo, unha sequía máis severa do que están tendo, xa son zonas secas, e ainda van a ter máis sequía. No noso caso, si teremos algo menos de precipitacións, ainda que as tendencias que se estudian non son excesivas, que non vai a deixar de chover tanto, pero sí que a preocupación é diferente. O que hai que facer é, evidentemente, tomar medidas de prevención, porque sabendo como se vai comportar a precipitación ou como se vai comportar o transporte desta humidade dende os océanos, que é a que nos chega a nós, pois hai que tomar medidas de prevención a nivel social, a nivel económico, e saber adaptarse ao que nos ven nun futuro. Claro, estes eventos extremos dos que falabas que se podían dar aquí, poderías dar algún exemplo? Pois, neste caso, por exemplo, as precipitacións que sexan máis curtas no tempo, vale? E que sexan máis abundantes nun determinado lugar. O problema das inundacións e destas precipitacións extremas é que moitas veces xeran algún desastre, que se chaman desastres naturais, porque haya algún derrubamento de terras ou algún desbordamento de ríos, cousas deses tipos. Non vai ser, non agardo que sexan
catastróficos. Eso non se pode predecir no tempo, porque son cousas puntuais e moitas veces non depende tampouco solo das condicións meteorolóxicas. Moitas veces os desastres que nos chamamos desastres naturais, que ao final teñen repercusións en infraestructuras, é por unha mala planificación ou unha planificación non moi boa do territorio. Construir muros onde non deben ser feitos, asfaltar rexións ou zonas de campos para facer urbanizacións, ampliar as cidades. Por exemplo, se un asfalta un terreo, calquer terreo, o que está impedindo é que a auga se infiltre na terra. Entón, o que vai facer a auga, en vez de infiltrarse na terra e mollarse e chegar pois, aos acuíferos inferiores, non? Os subterráneos, pois o que vai facer é deslizar sobre o asfalto ou deslizar sobre o cemento. E iso, cando se acumula pois, no fondo dun barrio, por exemplo, provocan unha inundación. Claro, tal veces preguntámonos, por que antes aquí non había inundacións e ahora hai? Porque modificamos o terreo. A mellor chove o mesmo, a mellor chove un pouquinho máis, pero o que estamos modificando é o terreo onde as augas antes discurrían libremente e agora estamos modificando. Entón, moitas veces os desastres ou os problemas de infraestructuras veñen por construir sin ver como estaba antes ou o que pode ocurrir no futuro. Claro, estou pensando tamén nestas crecidas de ríos que vemos que acaban chegando pois a casas ou a terreos que non son casas, pero bueno, que hai aí unha serie de recursos. Claro, o que hai que ver é por onde discurrían, por exemplo, eses ríos, non? Por onde discurrían antes, ou hasta onde chegaban. Algúnha vez nese sitio houbo outra precipitación similar, porque os fenómenos suelen ser recurrentes. Mellor, alguén que planifique as estructuras dun lugar, pois pensa que, bueno, fai 100 anos houbo unha inundación, pero fai 100 anos houbo unha inundación, pero o terreo era diferente, porque fai 100 anos non tiñamos a urbanización que temos hoxe en día. E claro, agora sí está máis urbanizado. Mellor, con unha precipitación máis pequena que esa de fai 100 anos, as consecuencias son peores. Entón, hai que saber como eran os terreos, por onde discurrían naturalmente as augas, e modificalo, porque non podemos evitar o desenrolo da población e das sociedades, pero sí ter en conta onde facer esas mudas de terreo e onde construir. Genial, pois moitísimas grazas, Raquel, por vir aquí, pola túa labor de investigación primeiro e por vir aquí a contala que a divulgación tamén é un factor importante. Nada, gracias a vos por deixarnos un oquiño para divulgar o que facemos nos laboratorios. Ciencia de ida e volta.